Noticias destacadas en Culleredo. Obras en Vilaboa. O Concello comezou a fase final da transformación da avenida de Vilaboa para mellorar o desenvolvemento urbano e mobilidade nesa zona do municipio. Novo punto de apoio ao Parkinson a partir do 6 de marzo. A Asociación Parkinson de Galicia A Coruña ofrecerá un servizo de información quincenal no Centro Municipal da Asociación A Escada para apoiar as persoas con Parkinson e as súas familias, proporcionándolles asesoramento e recursos sociais e sanitarios. Incendio nunha vivenda en Veiga. Un gran incendio destruiu por completo unha vivenda unifamiliar na parroquia de Veiga, zona de Cabana. Os bombeiros do Parque de Arteixo traballaron na extinción do incendio, e non houbo que lamentar feridos, aínda que a vivenda quedou destruída. Chega o aire polar. Segundo os últimos informes meteorolóxicos, unha masa de aire polar está a desprazarse cara ao noroeste de España, o que provoca un descenso das temperaturas e unha maior probabilidade de choiva e nubosidade en Galicia nos próximos días, incluída a zona de Culleredo. Tempo actual e previsión para Culleredo. Culleredo, A Coruña, España. Tempo atlántico típico, actual. Nublado con posibilidade de chubascos leves esta tarde e temperaturas suaves para esta época do ano. Próximos días, parcialmente nublado con choiva. Algúns trazos soleados e un lixeiro descenso das temperaturas cara a fin de semana.